Ribadumia prende os motores da 12ª edición da concentración moteira de Trasnos do Salnés. A cita esta fin de semana cun cartel ateigado de propostas. O venres xa irán abrindo boca. Tras a apertura das inscripcións e unha boa cea, haberá música ata a madrugada con varias propostas, entre elas o grupo Claxon. O sábado a concentración moteira botará a andar ás 10 da mañá, incluindo ao longo da xornada diferentes iniciativas complementarias, como xogos populares, propostas gastronómicas ou unha búsqueda do tesouro. Os primeiros 20 inscritos na concentración de Ribadumia van a participar nun xogo que recorrer unha serie de pistas e van a ter uns regalos, uns agasallos. E aparte, bueno, pois como os chavales se vedes no tal, vai haber stun, vai haber verbena, vai haber xogos, co cal quere dicir, animo a todo o personal que realmente acuda a Ribadumia. A música, pois, estará tamén presente ao longo de todo o sábado, destacando a noite o concerto da banda Gintonis. Ademais, nesa xornada, os organizadores traerán ata Ribadumia dúas MW Augusta. Quizás para moitos non conocida, ven sendo un Lamborghini dos coches para comparar, e o que vamos a facer en apoio a Trasnos do Salnés é que o sábado vamos a presentar en exclusiva dúas unidades da marca. Por primeira vez en Galicia vanse a presentar aquí na concentración de Trasnos do Salnés. O encontro é posible grazas á colaboración de moitos patrocinadores entre administracións e empresas que apoian a actividade. Gracias a eles facemos posible que esta asociación motera faga esta concentración, este movimento de masa social de xente, e que enriquezca este concello que é un dos concellos da subzona do Salnés, nos cales pois estamos moi centrados en que siga atraendo turismo e movimento de diñeiro. Iso é precisamente o que tamén destacan dende o Concello de Ribadumia, que tamén patrocina a concentración. O alcalde salienta a gran cantidade de xente que se achega ata a vila co gallo desta cita. É algo importante precisamente porque xenera un movimento económico e de feito pois aquí en Barrantes este fin de semana vai haber un movimento económico importante porque pois toda esta concentración moteira, bueno, pues de alguma maneira nos van a dar visibilidade e, bueno, pues entendemos que o sector da hostelería, que somos conscientes e sabemos que a día de hoxe pues está prácticamente pues todo ocupado, pues bueno, pues nos como concello temos que apoiar e vamos a apoiar. Aínda que o grosso do programa concéntrase o venres e o sábado, o domingo a festa tampouco para. Os inscritos están tamén convocados a un almorzo para despedir a concentración deste ano.